Nos últimos 4 anos, o Concello de Catoira estivo marcado pola inestabilidade e as polémicas políticas. Despois deste mandato, a veciñanza de Catoira tivo hoxe unha nova cita coas urnas. As formacións políticas animaron a veciñanza a exercer o seu dereito a voto. Diríamos que as eleccións, cando son democráticas, é unha festa e, lóxicamente, está todo España en festa, porque son as eleccións municipales, nós celebramos en Catoira e tamén para nós é unha festa hoxe. Polo de agora, pois, vívese con tranquilidade e todo de forma correcta, é dicir que hoxe decídese o futuro do Concello de Catoira. Sí, hoxe é un día importante para todos. Eu quero animar a todo o mundo a que veña a votar, que exerza o seu dereito ao voto e que participe, porque ao fin e ao cabo hoxe é un día moi importante e todo o mundo debe de vir a votar. Os catoirenses serán os que xulguen as actuacións de cada unha das formacións nestes 4 anos. Os partidos saen co obxectivo de acadar a maioría absoluta. Hombre, calquera partido que acude ás eleccións quere a maioría absoluta. Nós estamos en unha situación mellor que ningún dos outros dous partidos para alcanzar a maioría. Nos, como levamos dicindo, temos unhas expectativas moi altas e afrontámolo coa idea de poder gobernar con a maioría suficiente para non depender de ninguén e gobernar coas mans libres e sen ataduras. Hombre, pois nós saímos a ganar, sen dúbida. Creemos que despois do traballo feito durante estes 4 anos, creemos que este é o momento, é a oportunidade e creemos que a xente pois nos vai apoiar, non? Por iso que vamos a por todas. O Pleno de Catoira está composto por 11 dís. Para acadar a maioría absoluta, as formacións necesitan 6 concelleiros.